Bien, vamos allá. Boas tardes a todos e gracias por participar novamente neste pleno. Darlles gracias á excelentísima Deputación Provincial polo soporte técnico que nos ofrece para poder leválo a cabo. Sin máis, vamos adiante cos asuntos da convocatoria de hoxe. Na parte resolutiva, o asunto número 1 sería a aprobación do borrador da acta da sesión anterior. Todos teñen a acta, todos a viron. Algo que manifestar? Empezamos turno de palabra. José Manuel, polo Partido Popular. Sí. Oye, Eduardo? É que non se oiu nada. Sí, ahora escoítaselle. Cando lle otorgan o turno de palabra, aparecerá a opción de habilitar o micro. Sí, José no, Manuel. que sí que estamos de acuerdo Perfecto. Coa acta. Eduardo, polo BNG. Non... Eu escoiteno porque está nunha sala aquí continua, pero ten que darlle o botoncito, creo. Iago, tes que dicirlle que lle dea o... Non, pero tes que premer. Sí, estamos de acuerdo, Cata. Sí. Vale, perfecto, agora sí. E Udival, María José? Sí, nosotros tamén estamos de acuerdo. Pois entonces, votos a favor da aprobación da acta. Unanimidade. Vamos ao asunto número 2, que, bueno, menos os asuntos número 9 e 10, que son novos, este pleno casi o sabemos todos de memoria, entón vamos a ser un pouquiño rápidos, posto que vamos tamén retrasados. O asunto número 2 é a aprobación da modificación orzamentaria 1/2020 en modalidade de suplemento de crédito, que, como ustedes saben, foi supervisado e revisado pola Xunta de Portavoces e que a súa cuantía, para non entrar en detalles máis fondos, ao final queda en 623.436. Todos conocen os puntos nos que vai o suplemento e que foron consensuados nesa Xunta de Portavoces. Abrimos entonces o turno de palabra, por se alguén quere añadir algunha cuestión máis. Polo Partido Popular, José Manuel. Sí. Oyes? Sí, Sí. Vale. Vamos, antes de nada, porque quería decir que xa que vou repetir o pleno pois o noso grupo pois, que renuncia á cuantía económica á aportación logo, que se lle fai por asistencia a plenos e que se destine o diñeiro onde, non sei, onde acordemos todos ao final, se os demás grupos tamén renuncian. Si votaremos a favor desta modificación orzamentaria. Alegrámonos que o señor alcalde ratificase e chamase a todos os grupos políticos para negociar esta modificación orzamentaria. Cada un dos grupos expuxo as súas ideas e ao final chegamos a un acordo, como realmente ten que ser. Queremos tamén dicir que, bueno, ao final do outro pleno o señor alcalde deixou caer que os veciños que iban perder a subvención. Bueno, que recordarlles que non se vai perder a subvención, que isto vai sair adiante. Nada máis, nós votaremos a favor esta modificación. Pasamos entonces ao BNG, Eduardo Chao. Me queda... Xa, oíseme, sí. Sí, oídos, bueno. Sí, nosotros tamén vamos renunciar, xa que repetimos o pleno tamén renunciamos a cobrar. Bueno, darles gracias a Regina por a rápida tramitación que fixo da nosa emenda, que foi a causa máis grande da repetición do pleno, e, bueno, eso sí que nos daba algo de medo, que por conta da emenda que se fora a recoller os cartos que temos o goberno central, e que se fora perder
remanente este, pero bueno, a secretaria foi moi eficiente e logo non o tramitou todo. Darlle gracias. Moitas grazas. Udival, María José. Nosotros tamén vamos a votar a favor. Eu tamén teño que dar as gracias polo traballo de intervención a Regina, porque desde logo fui capaz de entender todos os puntos gracias a que estaban explicados. Quero facer, igual que se fixo na reunión que estuvemos os portavoces, solicitar que na partida 459.619 que se incluya o proxecto tanto da Cruz como da Pena, para que quede claro que van aí os dous incluídos. Despois tamén darlle as gracias a todos os grupos, pero sobre todo aos grupos da oposición, que neste caso portáronse como grupos claramente que viraban polo interés do Concello do Valadouro, porque sí, xa sei que hai risitas, pero non é certo, porque examinaron o que se nos mandaba, todo o que era razonable, apoiámolo, todos por todas as partes, e se incorporaron ideas por todas as partes, que eso era o que debíamos haber feito desde o principio. Entón, a reunión de portavoces era interesante e desde eso logo saleu aí un resultado que está aquí plasmado e que todo o mundo estaba interesado en que isto salira para diante, pero con aportacións de todos e con ideas de todos, entendendo o que estábamos votando, que ao principio non fomos capaces porque non sabíamos, mandáronsenos unhos créditos e mandáronsenos unhas partidas e non entendíamos nada. Entón, eu agradezco moito, sobre todo o traballo de intervención neste caso, que sí que me aclarou moitas cousas, e agradezco moito a reunión de portavoces e que hoxe podamos estar aquí con as ideas de todos plasmadas no papel. Grazas, María José. Nada. Bien, pois e despois das manifestacións, pois creo que o noso grupo tamén renuncia á asignación deste pleno, evidentemente, e sin máis, porque creo que está suficientemente claro o como, o porqué deste suplemento e da nova cuantía, así que pasemos á votación. Votos a favor do suplemento de crédito? Vale, unanimidade. Regina, eu tamén renuncio á miña parte do pleno, que non me acordei de decir. Sí, porque non o collira. Moi ben. Vale, xa o anoto, moi ben. Perdón. Bien, se está todo, pasamos entonces ao número 3, Regina. Sí. Asunto número 3 é a aprobación das bases do programa de subvención Activa Valadouro. Tamén foi tratado e é sobradamente conocido. En líneas xerais, aclarar que está dotado de dúas líneas de actuación, a línea 1 de 40.000 euros e a línea 2 de 8.000. A línea 1 son medidas de axuda ao impulso económico e protección do emprego, leva unhas axudas de 600 euros para persoas físicas e xurídicas con ou sen traballadores que tivesen que pechar, 400 para aqueles que non pecharon pero que se viron reducidos os seus ingresos nun 75%, e esas axudas incrementanse en 300 euros no caso de non ter tramitado un ERTE, a empresas de ata 9 traballadores e 100 euros de máis de 10 traballadores e hasta 50. E na línea 2, a axuda á conciliación da vida familiar e laboral, son unhas axudas de 100 euros a persoas físicas e traballadores por conta allea que experimentaron unha merma dos seus ingresos e a consecuencia ser incluídos no expediente de regulación temporal de empleo, que se van ver incrementados, son cuantías fixas de 100 euros, 150 se tuvera dous fillos a cargo e 175 se tuvera 3. As bases e os requisitos vanse publicar na sede electrónica do Concello para que poidan acceder a elas os interesados en solicitar a axuda. Todos a conocemos, iniciamos turno de palabra por se alguén quere manifestar ou engadir algo. José Manuel, polo Partido Popular. Eu penso que está xa suficientemente claro, simplemente pois que se lles comunique a todos estes empresarios e bueno, que adiante con ele, nos votaremos a favor. Eduardo Chao, polo BNG.
Sí, nosotros tamén, bueno, xa se falou, estamos de acordo, o mellor non é moi grande a axuda, pero, bueno, todo grano non hace granero, pero ayuda ao compañero, bueno, nestes tempos todo fai falla, bueno, estamos de acordo. Udival, María José. Nosotros tamén estamos de acordo e, además, as familias co reforzo da moción do BNG quedan reforzadas, porque senón con 100 euros quedaban un pouco coxas, pero despois co reforzo da luz vai ser unha axuda considerable. Por certo, falando de empresas, a min gustaríame aproveitar este pleno para, creo que todos deberíamos poñer unha mão a favor da Alcoa e que neste momento se conste que todos os concelleiros e todas as persoas estamos a favor de que esa empresa non cerre. Como estamos falando de empresa, acordeime ahora mismo, perdón pola intrusión, pero creo que é unha empresa fundamental para a Mariña Lucense. Bien, vamos ao asunto que estábamos tratando, asunto número 3. Entonces, votos a favor da aprobación das bases Activa Valadouro? Unanimidade. Pasamos entonces ao asunto número 4. A aprobación das bases da convocatoria de axudas ao pago da factura do suministro eléctrico aos fogares. Tamén foi falada, debatida e consensuada na Xunta de Portavoces, todos a conocen. As axudas van desde os 600 euros hasta os 300, entre estamos según a nivel de renta. E, bueno, forman parte desa emenda que propuxo o BNG e que incrementa o suplemento en aproximadamente uns 100.000 euros. Vamos a abrir todos os turnos de palabra por se alguén quere manifestar algo máis do dito xa na Xunta de Portavoces. Polo Partido Popular, José Manuel. Sí, eu penso que está suficientemente xa conocida. E nada, votamos a favor desta emenda ou desta subvención. Eduardo, polo BNG. Bueno, vou dicir que o remanente parte sería tamén por o tema do Concello do Valadouro, é o terceiro concello que máis aerogeneradores ten de Galicia, bueno, así dando a axuda a estas familias e xente necesitada nestes tempos tan críticos, pois faz creo que unha participación máis directa neses fondos que nesa riqueza que é de todos, o noso valle, os nosos montes, unha maneira de compensar o impacto acústico e visual que provocan os parques, e, bueno, é unha maneira de que todos participemos desa axuda. Todas as familias que están con problemas económicos por o COVID, e máis por os ERTEs e toda esta movida desta pandemia. Udival, María José. Sí, nosotros tamén estamos de acordo, parécenos a mellor maneira de reforzar o punto anterior, o programa Activa Valadouro. Neste caso non vai só vinculado a ERTE, sino aos ingresos familiares. Entón, que quede claro que poden solicitalo persoas que, aínda que non estén implicadas nun ERTE, sí que poden ter ingresos baixos ou incluso medianos, porque vai por unidade familiar, hasta 22.000 euros, o sea que se cubre un amplio número de fogares do Valadouro. É unha maneira de reinvertir os cartos que nos veñen polos eólicos. Bien, terminado o turno de palabra, dicir que as bases vanse publicar tamén na sede electrónica e desde o Concello se vai dar toda a información necesaria aos usuarios para ver quenes poden e quenes non e en que cuantía lles afecta, porque son un pouco máis complicadas que unhas axudas normales, non? Entonces, votos a favor das axudas ao pago do suministro eléctrico aos fogares? Unanimidade. Pasamos, pois, ao asunto número 5, que tamén é sobradamente coñecido.
a aprobación das subvencións ás axudas ás asociacións de veciños. Este ano, debido ao que o ano pasado non se puideron convocar, pois incrementan e se dotan de un tope de 10.000 euros a cada asociación, unha serie de condicións que se van a publicar, como todos ustedes saben. Abrimos entonces os turnos de palabra, por se quere añadir algo, polo Partido Popular, José Manuel. Sí, a ver, eu aquí teño unha dúda. As parroquias que non teñan asociación de veciños, pero se teñen unha comunidade de montes, podrían percibir estas axudas tamén ou non? Eu creo que van dedicadas ás asociacións de veciños, dunha cuestión que se trata precisamente de fomentar as asociacións de veciños e que teñan este tipo de participación. Hai algunhas parroquias que están creando ahora mismo as asociacións tamén, sí. Creo que a única que nos quedaría sería Vilacampa, creo que sí que ten comunidade de montes, pero non ten asociación de momento, pero sí que poderían creala como as outras. A comunidade de montes, Regina, ao mellor nos pode asesorar neste tema, teñen unha forma xurídica distinta das asociacións sin ánimo de lucro. Entonces, completamente facer outro tipo de axudas específicas para eles. Non sei. Diferente, e ademais hai que dicir tamén que as bases de execución dos orzamentos actuais só contemplan as axudas ás asociacións vecinais. Entón, deberíanse modificar tamén as bases de execución do orzamento. Entón, como ben apuntaba o alcalde, as comunidades de bens ou as comunidades de montes teñen un carácter non lucrativo, con a diferenza do que pode ocurrir coas asociacións. Entón, deberíanse modificar primeiro o tipo en sí da propia asociación ou ente, por chamarle asociación. En segundo lugar, non vai dentro do que nós temos contemplado nas bases do propio orzamento. Non sei, José Manuel, se iso aclara o... Perfectamente, quedou perfectamente aclarado. Seña que, vamos a ver, é moito máis fácil que esta xente cree unha asociación de veciños que non andar cambiándonos aquí tales bases. Entonces, nada, son formas xurídicas distintas, entón tendríamos que cambiar de sistema nós, ou dous tipos de axudas, ou, claro, o máis fácil é que na parroquia que creen unha asociación de veciños que realmente sinxa. Nada, pois gracias pola aclaración e votaremos a favor. Polo BNG, Eduardo? Sí, bueno, vamos votar a favor, pero a ver se axiliza, non pasou en anos anteriores que tardaron moito en cobrar a subvención e algúns que ainda non teñen cobrada. Bueno, sí, vamos votar a favor, como medida de que as asociacións de veciños son moi boas para dinamizar a vida nas parroquias que, bueno, vamos a favor desto. Ben, dicirche unha cousa, Eduardo, o cobro ou non cobro da subvención polas asociacións de veciños é cousa da asociación de veciños. Dáselles un anticipo moi considerable. O que pasa é que teñen que justificar as inversións ao 100%. E aquí estamos esperando que traigan a justificación para que se lles pague o resto. Pero non é só o problema do Concello, vale? Procuramos facer o máis posible, incluso se lles tramitan moitísimas cousas. Volvo a dicir, levan un anticipo considerable. É dicir, ao final, a justificación final é un 10 ou un 15% do orzamento total. E ainda así, hai certos problemas administrativos, unhas veces por permisos, outras veces, pero alleas ao Concello. Nos, en canto nos teñen a documentación toda, se paga. Eso non... que quede claro, vale? Udival, María José? Unha pregunta. Na primeira páxina, cando se fala de informe, dicen comparación das solicitudes presentadas. Realmente xa van 10.000 euros para cada asociación, non? Non é que vayamos comparar porque despois pon no terceiro, cuarto párrafo, excepcionalmente, o órgano competente procederá ao prorrateo entre os beneficiarios da subvención do importe global máximo destinado a subvencións. Realmente non, porque vamos a dar 10.000 a cada asociación, non? Non, son competitivas. O sea, que pode quedar algunha asociación fora delas. Non. Se trata senón que unha asociación que ten 200 socios
e o 200 veciños na parroquia, pois levará algo máis que unha asociación que ten 7 ou 8 veciños solo na... En función do número de socios. E se hai un remanente, se reparte despois, o que se trata de decir ese párrafo, que se hai un remanente despois dese reparto, se reparte equitativamente na mesma función e co mesmo baremo entre todas, é dicir, para que non quede diñeiro sobrante, senón que se reparta a todos. Pero se trata de que señan competitivas por eso, porque hai moita diferencia entre unhas parroquias e outras e o número de socios dunhas asociacións e outras. E tamén se trata un pouco tamén de fomentar de que se asocien a xente ás asociacións de veciños, que é unha forma de participar tamén nos orzamentos do Concello. Vale, pois iso era o que non entendía. Vale, pois moitas gracias. Pero non vai supoñer ningún contratempo, senón que se existe un remanente, que probablemente o haxa, pero pequeno, se reparte equitativamente entre todos. Entre todos, exactamente. Pero non vai quedar ninguna asociación sin axuda. Vale. Non, era que non entendía, dixen, se levan 10.000 para cada unha, non entendía por que era competitiva. Non, é o tope. Eso non lo manifestaron incluso algunha, porque claro, hai asociacións que teñen 200 socios e asociacións que teñen 10 ou 12. Bueno, claro, depende da parroquia, supoño. Claro. Vale. Bien, entón pasamos á votación. Votos a favor das axudas ás asociacións de veciños. Vale, gracias. E agora pasamos aos asuntos. Bueno, temos que tratalos por separado, por unha cuestión. O asunto número 6, a aprobación da suspensión temporal de determinadas tasas municipales, que serían as de auga, Lixo e alcantarillado. Sí. Porque despois, como ven no punto 7, están as outras tasas e é porque esas se refieren á utilización do dominio público. Entón, van por separado, vale? Isto se trata dunha axuda máis ás empresas e aos autónomos que tuveron que pechar. Entón, no asunto número 6 se trata da supresión temporal durante todo este ano 2020. Perdón, podo intervir un momento? Sí, bueno. Queríalles aclarar que non é unha supresión porque, como todos vostedes saben, as ordenanzas soamente pódense o modificar ou derrogar. Pero, en este caso, a lei permite que se faga unha suspensión temporal por mor das circunstancias sobrevenida que poida ser unha forza maior, como é este caso da pandemia. Entón, non é, de feito, se todos veron os informes, viron que é unha suspensión temporal, porque ao largo deste ano, porque por mor da pandemia e para facilitar as cousas, senón as ordenanzas son de plena obrigatoriedade e teñen que usarse tal e como están aprobadas. É o único que quería puntualizar. Gracias, Regina. Foi un lapsus meu que, efectivamente, e además o punto do orden do día dice claramente, é a aprobación da suspensión temporal de determinadas tasas municipales. Abrimos o turno de palabras, por se alguén quere añadir algo máis. Polo Partido Popular, José Manuel. E nada, que votaremos a favor. Pareceme unha idea estupenda e haberá que axudarle nos que se poida a toda esta xente. Votaremos a favor desta suspensión. Eduardo Chao, polo BNG. Tamén vamos votar a favor, porque cando houve unha suspensión tan grande das actividades económicas, pois claro, a verdade é que hai que intentar arreglar o ombro entre todos. Vamos votar a favor. Obrigado, María José. Nosotros tamén votamos a favor, desde logo que é a única maneira que temos desde o Concello de axudar neste momento. Xa sei que non vai ser unha axuda ás tasas de auga e tal, non é unha cousa que poida decir, bueno, vamos con isto a sobrevivir, pero é unha maneira de que teñan un gasto menos. É algo que está na nosa mão e que podemos facer. Pois pareceme unha idea moi boa. Entón, pasamos á votación. Votos a favor da suspensión temporal de determinadas tasas municipales. Vale, unanimidade, gracias.
E no punto número 7 son as outras tasas as que implican o dominio público, que son as do mercado semanal, do mercado municipal, e as terrazas dos negocios de hostelería. Prácticamente volvemos a falar do mismo, iniciamos os turnos de palabra. José Manuel, polo Partido Popular. Sí, solamente unha pregunta. As terrazas é hasta final de ano tamén, non? Sí, claro. Sí, totalmente de acordo. E todo vai ben e nos contestan ya ahora, cando se supere esta situación, patrimonio, está casi lista a ordenanza nova, que a veremos entre todos e tal, e entón, po ano que ven, pois afectaría a outra ordenanza, pero bueno, a ver como siguen as cousas aquí, pois volveríamos a tratar este tema. E se é necesario, pois, seguir votando unha mão, pois o faríamos, por suposto. Perfecto. Eduardo, do BNG. Vamos votar a favor. Claro que o mercado de Ferreira é moi importante para a vila e que se siga facendo. Temos que intentar que estes comerciantes que sigan vindo todos o parón económico foi moi grande. Hai que intentar axudarles a ver se temos maneira de crear unhas medidas para intentar relanzalo, porque a caída foi bestial. A ver se o mercado é importantísimo en Ferreira. Bien, María José, Udivá. Respecto ao mercado, gustaríame facer unha pregunta que me preguntaron, aproveitando a infraestructura. As tiendas que non señan alimentación xa se sabe cando se van a poder poñer? Porque, polo visto, en Viveiro si se poñen, en Burela non sei. Isto hai un desbaraxuste, non sei debido a que. Sí, ben, en Viveiro creo que todavía non, porque Pero Burela sí. O teñen que reubicar, porque polo tema da separación que hai, pois en algúns pueblos optan por ampliar o sitio do mercado, cousa que aquí en Ferreira non teríamos problema, se trata simplemente de abrir Andrés López Palmeiro para arriba e para baixo e listo. O que sí, mentre non teñamos ningunha medida oficial, mentre dure o estado de alarma, vamos ir abrindo o mercado según nos van chegando as órdenes de arriba. O primeiro foron os produtos agroalimentarios, que aquí prácticamente non tiñamos, depois a alimentación. Agora parece ser que hai certos sectores como calzado, ferretería, algo de bisutería que pode empezar a vir. O que se vamos a pedir aos puestos é que nos envíen unha declaración, xa se fan unhas declaracións responsables, porque teñen que tomar as medidas necesarias, porque non só que veñan eles e para os propios comerciantes que traballan nos puestos, que é un riesgo, sino toda a xente de fora que atrae ao pueblo, pois queremos que veñan todos en condicións e que cumplan as normas. Entón, que nos expliquen que normas están establecendo nos seus puestos para cumplir a normativa vigente e nós, según as vamos vendo, lles vamos a autorizar a poñerse nun sitio concreto e coa separación debida, pero que todos teñan claro que a xente non pode tocar a mercancía, ten que estar a súa distancia, etcétera, etcétera. Eu creo que pouquinho a pouco que se vai indo arreglando. Hai en algúns sitios que sei que tuveron moita prisa e aínda non hai unha norma que diga que sí que se pode abrir total. E además o deixa así un pouco no aire ao libre albedrío de cada concello. Nos a isto temos un pouquiño de medo e vamos a ser cautos e según tamén se vayan interesando os puestos por vir vindo, les vamos a pedir a ver que medidas tomen e os vamos a reubicar. E probablemente teñamos que darlle unha dimensión nova ao mercado porque non poden estar como estaban antes moi xuntos e tal. E despois, os máis complicados van a ser os de textil polo tema de probarse, etcétera. Pero que é unha cousa do propio negocio que teñen que tratar de reinventarse un pouquinho, tal, a ver que medidas de desinfección e sanitarias van salindo para que eles tamén poidan traballar, porque tamén é parte importante. Pero nós vamos, neste tema, sí que vamos con cautela, non nos deixando que a avalancha e a hora de brau pode ser bastante perjudicial para o pueblo, vamos facer as cousas ben e que todos cumplan e que a xente que veña ao mercado pois tamén que teña seguridade, porque sabe que vir ao mercado de Ferreira pois que é seguro, non como en algún sitio que xa así, tamén a xente dice que, bueno, que parece uns mercados de antes e iso non pode ser. Iso ahora mismo non pode ser. Así que nese tema vamos a ser cautelosos. Vale. Nada, nosotros vamos a votar a favor
o mercado para nos é fundamental, me parece que é un día de que lle dá vida a Valadouro, e o das terrazas tamén polo feito de que tuveron que estar parados, están con ingresos mínimos durante moito tempo, e a hostelería hai que axudala de alguna maneira, porque eles realmente tamén lle dan vida a Valadouro. Entonces, creo que tanto un punto como outro son interesantes e realmente neste momento ao Concello non lle supón unha cuantía enorme perder as terrazas e o mercado. Entón, sería interesante axudales e por iso parece unha idea moi boa. Ben, pasamos entonces á votación. Votos a favor da eliminación das tasas do mercado e das terrazas. Bien, gracias. Mira. E no punto número 8 está a aprobación do aumento do complemento específico ao salario operario municipal don Manuel Novo Pérez. Isto xa o tratamos na Xunta de Portavoces e dado que neste tema hai datos de carácter personal, eu vou abrir os turnos de palabra se alguén quere manifestar algo máis e pasaremos inmediatamente á votación. José Manuel, polo Partido Popular, algo que añadir? No, nada que objetar, votaremos a favor e eso solamente. Eduardo, o BNG? Vamos votar a favor, como xa confirmamos na Xunta de Portavoces. Tamén dicir que non nos parece a mellor maneira de tratar o asunto este de subida dos sueldos o personal do Concello. Bueno, pero vamos votar a favor porque parece que tamén non merecen outros, pero esta persona tamén non merece pola actividade, polo seu traballo durante tantos anos no Concello de Valadouro. María José, o Diva. Sí, nosotros tamén vamos a votar a favor. Eu non teño nada que decir do traballo deste home, pareceme correcto e sempre que puido a min botou unha mão cando fun concelleira, pareceme que merece a súbea, igual que me parece como Eduardo que hai outras persoas que tamén deberían estar representadas, pero eso, pouco a pouco, igual logramos ir ou non facendo. Pasamos entonces á votación. Votos a favor do aumento do complemento específico. Bien. E os asuntos número 9 e número 10, que son as novedades do pleno anterior, dado que levan unha serie de cuestións técnicas, creo que é preferible que a nosa secretaria que nos explique o porqué primeiro da anulación do acordo e o porqué da nova adxudicación. Adiante, Regina. Moitas grazas. Bueno, como todos vostedes saben, que remitín, ademais de remitir a explicación correspondiente cos asuntos da orde do día e da documentación correspondente, mandeilles un correo explicativo e falei con cada un dos voceiros para explicarlles cal era a situación e por que precisamente se concatenaban neste pleno os dous asuntos. O primeiro, a anulación da adxudicación do contrato de servicio de actividades extraescolares, tempo libre e lecer, que é o asunto número 9 da orde do día. Na sesión do pleno extraordinario de 21 de maio de 2020, procedeuse por parte do pleno da corporación a adxudicación do devandito contrato á empresa Game Sport. Tras isto, empréndense, como todos saben, as tramitacións e as modalidades correspondentes que son a petición de documentación e toda a información que ten que dar o adxudicatario ao Concello. Neste momento, descúbrese que por un erro aritmético as empresas que presentaron no seu día ofertas foron 8, pero só 7 delas presentaron oferta económica, é dicir, unha presentouse á licitación, pero non aportou oferta económica. Entón, consultado coa plataforma de contratación, dísenos que esa empresa ten que quedar fora. O problema veu cando o facer as operacións aritméticas que, como lles digo, se realizan, fixemos a división entre 8 empresas en lugar de 7, que eran as admitidas. Entón, naquel momento, non se apercibiu por parte da mesa de contratación
que o empresario GameSport estaba incurso en unha baixa temeraria. Feito isto, unha vez que se ve isto, se realiza pola parte de intervención un informe que fai constar que esa empresa adxudicataria pola parte polo pleno a incursa en baixa temeraria e co cal podíase prexudicar tanto ao Concello porque as prestacións dunha empresa en baixa temeraria poden non ser correctas como os demais licitadores que si presentaron unha oferta correcta. Entón, realízase, como lles digo, un informe e pídese ao empresario que xustifique debidamente a súa oferta. E esta xustificación ten que facerse do seguinte xeito. Hai que desagregar e hai que presentar todas as partidas da oferta de xeito, digamos, unitario, para que se poda ver si se van a cumplir as expectativas que presentan a oferta. Requerímoslle, a lei dalles 5 días naturais, en menos dese plazo contéstanos o empresario e fai o seguinte, digamos, a seguinte exposición. As nóminas, seguridade social e servizos ofertados non van sufrir ningunha merma, é dicir, van seguir como as presentou. O que reduce significativamente é o seu marxe de beneficio. Entón, vai ter un resultado económico para o empresario moito máis axustado, o cal o Concello non ten nada que dicir porque o beneficio empresarial é unha cuestión que queda fora do que ten que ver o Concello. É dicir, o Concello só interesa que se cumplan os servicios ofertados e que as nóminas e os seguros sociais dos traballadores sean correctas. Entón, presentando isto, fíxose a continuación un informe valorando por parte de Secretaría de Intervención no que se di que é axustado e a continuación reúnese novamente, que foi o venres, penso que ás 6 da tarde, a mesa de contratación e volve a propoñer o mesmo empresario unha vez que xa non hai dúbidas de que xa non se atopa en baixa temeraria. Isto é o que lles podo informar. Foi un erro que quero pedirlles disculpas porque, como lles digo, foi un erro aritmético que non se apercibiu al dividir entre 8 en lugar de 7. E esa é a situación dos puntos, tanto o 9 como o 10. Ben, entonces trataremos primeiro o asunto número 9, que é a anulación do acordo da adxudicación do contrato. Si queredes manifestar algo máis, abrimos turnos de palabra, pero creo que é unha cuestión técnica, pero, bueno, polo Partido Popular, José Manuel. No, entendido perfectamente, e nada, votamos a favor, por suposto. Eduardo, BNG. Nada, foi un erro, non hai que lo decir. Listo, eu pensei que relativamente había que iniciar volver a iniciar todos os trámites do primeiro, pero... Sí, Eduardo, porque se fose soamente a mesa de contratación non é un órgano, digamos, con facultades de resolución, pero o pleno sí. O pleno é o órgano de feito de contratación. Entón, ten que retrotraer a súa actuación porque entón sí que nos poden dicir que si vale o acordo da data 21 de maio, fixémolo cando non sabíamos se era realmente baixa temeraria ou non. Agora xa o sabemos. Entón, son as cousas que bueno, os procedementos. María José, Audiva. Nosotros estamos de acuerdo, sin ningún problema. Eu quixera manifestar unha cousa. Penso que non se trata de un error. Vamos a ver, se hai unha plataforma onde subes os datos e automáticamente o fai todo e xa che dá as empresas e tal, pois debería tamén ter algún tipo de mecanismo que dixera non, hai unha baixa temeraria, porque, claro, se confiamos na plataforma, senón... Pero, neste caso, que punto é un erro, eso. Señor alcalde, a plataforma actúa como se fose unha calculadora, é dicir, este é o mellor, entón, bueno, é un sistema novedoso, implantarase co tempo seguramente, pero, bueno, neste caso, digamos que o componente persoal
é o que ten que estar máis atentos e, bueno, pola miña parte, pedir disculpas porque se fallou aí. Bueno, pois entonces vamos a votar o punto 9, que é primeiro a anulación. Todos os acordos a favor Sí. da anulación. A favor? Todos. Iago, Iago non vexo. e seguidamente, pois, o número 10, nos mesmos términos, pois, a solventado o tema da baixa temeraria, a adxudicación do... A nova adxudicación, o Nova mesmo adxudicación. accesorio, nos mesmos termos, eso, como lles digo, bueno, con un especial seguimento para ver que non fallen ninguna das cousas, é dicir, respetando servizos, respetando nóminas e seguridade social, que é o máis importante, logo, bueno, pues, o beneficio, o que dicimos, cada un coa súa empresa. Bien, estamos entonces de acordo con nova adxudicación? Votos a favor? Ben, pois non habendo máis puntos que tratar. Sí, dime, Regina. E non, nada, dar as grazas pola súa comprensión, polos dous asuntos así embarullados e seguidos, nada máis, era únicamente eso. Ben, pois agora sí, antes de rematar, pois creo que en nombre de todos e como apuntaba María José, pois manifestar desde aquí o apoio da toda a corporación aos traballadores de Alcoa e na súa loita e desexarlles a todos os que interviñen que van a intervir nese asunto, pois que teñan sorte e que poidan acadar unha solución boa para todos. Aquí temos moitos veciños traballando en Alcoa e é importante tamén para este concello. Así que moito ánimo e que sepan que a corporación que está con eles, vale. Gracias a todos. Se o señor alcalde me permite, eu querería decir tamén que pola parte dos traballadores do concello aos que represento neste momento, porque non hai ningún, tamén moito ánimo e moita forza e, sobre todo, seguir adiante con ganas e que todo se resolva para ben. Ben, e darlles as gracias a todos pola participación, unha vez máis. Gracias por haber aprobado ese suplemento de crédito, gracias polas vosas aportacións. É unha pena que perdéramos un mes que xa podíamos estar traballando, pero, bueno, ao final aprobamos o suplemento e, además, con 100.000 euros máis, que é importante, son cuantías boas para os nosos veciños. A ver se é o precedente para un bon entendemento. Gracias a todos. E, bueno, como vamos un pouquiño polos problemas técnicos que tuvemos un pouquiño retrasados, pois, nada, próximamente teremos outro pleno para as mesas. A ver, non sei se será o último telemático, porque non sei se a Deputación nos van a reñir, porque vámonos a fazer moi conocidos ali. Gracias e boas noches a todos. Boa tarde a todos. Boas tardes, hasta logo. Chao.